Ola, son Adrián e vou facer un carabel con papel higiénico. Primeiro collemos 6 anacos de papel higiénico. E o poñemos ben colocado. Cando estén ben colocados, os dobramos. Logo collemos un anaco máis grande para facer o talo. E o enrolamos. E unimos as dúas partes. Despois vamos separando as follas de papel. E este é o resultado. Tamén podes pintar o papel de cores como este. Eu xa levo uns cantos feitos. Podedes regalárselo ás vosas nais o día da nai que é este domingo.